Unha antiga presa no río Ulla utilizada para canalizar a auga que usaban os muiños e a súa contorna son un dos puntos máis atractivos de Monterroso e lugar de interese acomodo de centos de turistas que optan pola acampada, a área recreativa da Peneda. O conxunto inclúe unha piscina fluvial, ademais das piscinas municipais, parque infantil, pista de tenis e dispón tamén de merendeiros con mesas, grellas rodeadas de moas, hórreos, pasos ou póldoras sobre o río a modo de mostra da arte popular. Os carballos centenarios arroupan os centos de visitantes que cada ano optan por este destino para pasar o seu tempo de ocio na zona de camping. A área recreativa da Peneda é o centro neurálxico da zona para o refresco durante a época estival ou para pasar un día en familia.